La regla que lo tengo que sí. Yo creo que está ahí. En Madrid, ¿no? ¿Quieres que llame yo al de...? Sí, sí. Sí, sí, está bien. Está aquí para poñer a vacuna contra o coronavirus. Hoxe vamos a poñer unha dose e dentro de 21 días como mínimo a segunda. Pódese lle poñer un pouquiño vermello ao brazo. Entonces, quere que lle poñamos a vacuna contra o coronavirus? Sí, canto máis antes. Agora ben. Xa está, reina. Non sentí que? Moi ben, Nieve. Ahora vai a pasar. Espero que lo diga. Estou contentísima do personal, de todo. Son como se fora a miña familia. Teño máis que decir. Indicacións específicas e un control da temperatura especial. Gracias a todos.